Pois estamos con vostedes xa en directo e lle damos a boa noite e a benvida a Francisco Pérez, alcalde de Noia, dende o pasado mes de agosto, verdad, alcalde? Moi boa noite, benvido. Moitas grazas. Dende o día 11 de agosto. Dende o día 11 de agosto. Como describiría Noia para os veciños de Pontevedra e que vayan ali, ou para, digamos, que os telespectadores que están vendo Canal Rías Baixas? Se cheguen a Noia. Cales son as, digamos que as fortalezas que ten Noia para que vayamos ali a pasar un fin de semana, uns días ou unhas horas? Bueno, pois Noia ten un casco histórico e un patrimonio histórico importantísimo, unha vila das primeiras nacida na Idade Media, no ano 1300, e ten toda unha trayectoria histórica pois moi importante, e todavía nos quedan grandes vestixios por descubrir a xente que non nos coñece, e, bueno, moitos se perderon no paso do tempo, pero unha lástima, pero moita riqueza. E despois temos unha riqueza tamén natural moi importante, e despois sí que estamos moi ben situados, é unha das grandes fortalezas de Noia. Estamos a escasos 30 minutos da capital de Galicia, e agora con un acceso dun corredor que agora vai empezar a última fase dos seus desdoblamento, bueno, programada en 4 anualidades, creo que son 3 ou 4 anualidades, pero bueno, é fácil chegar a Noia, e esas son as ventaxas competitivas, creo que ten Noia, as máis grandes que ten. Digamos que é unha vila que ten 2 ou 3 almas, non? Unha sería a turística, outra sería, digamos que a vinculada co mar e a gastronomía, o turismo, non? E outra sería a comercial industrial? Efectivamente, a industrial non. Falta aí, non? Industrial non. Bueno, comercial e tal, bueno, pero... Non é unha vila de servicios. E vostede con cal se atopa ou en cal se define máis? Polo seu pasado está na comercial? Polo meu pasado me defino máis na comercial, a medias. Bueno, meu pai era mariñeiro e foi mariñeiro toda a vida, entón eu teño moito respeto e moito precio pola xente do mar, e tamén son consciente do peso que ten na economía pois o sector marisqueiro concretamente, non? Temos ademais un produto de calidade que é o mellor do mundo no seu xénero, indiscutible. Estamos pasando un momento crítico, dende fai uns anos, pero bueno, e despois Noia é comercial, como eu digo, Noia é comercial dende fai 600 anos. Cando este vai pola rúa e os veciños xa, bueno, o coñecían, moitos, lóxicamente, se vai polo centro de Noia o coñece a todo o mundo. Cando os veciños lle paran ou lle saludan, piden cousas ou ánimo, alcalde, e para diante? Ou as dúas cousas? Neste momento, eu creo que un aspecto moi importante, que é que hai moi noraboas que non saben se din, bueno, non sei se darche a noraboa realmente e tal, que denota que había unha necesidade de cambio de goberno, non é? Eu creo que socialmente se nota, e despois sí que piden cousas, a xente pide normalmente... Que hai do meu, non? Máis que hai do meu do que unha conciencia colectiva, non? Somos, bueno, pero iso é inherente ao xénero humano, non? Os veciños queren feitos, non? Cando chegue o ano 27, nas eleccións ou no ano que ven, que cousa lle gustaría que viran acabada? Que tema, que obra, que servizo? Bueno, a min gustaríame que viran un concello transparente, un concello próximo á cidadanía, que hasta fai moi pouco creo que non era, e gustaríame que tuveran os servicios básicos con un bo funcionamento garantido, que creo que é un problema. Gustaríame que viran un pobo limpo, e me gustaría que viran tamén algunha acción polo menos encamiñada, aínda que non estuvera rematada, para buscar un futuro de Noia e demais. Logo entramos a ver como se fai eso, porque habrá que facelo, non? Habrá que facelo, estamos traballando. O turismo deixa cartos, pero tamén exixe servicios, non? E como se complementan as cousas dende a administración que vostede representa como alcalde? Nós, por exemplo, a nivel de turismo, temos 2 problemas grandes en Noia. Un é a capacidade de camas de hoteleira,
que eu creo que facía falta un proxecto tractor no que vou intentar traballar para conseguir unha inversión privada que faga, como che digo, ese efecto tractor que desenvolva un poquinho máis o que é o sector hosteleiro. Fai falta un hotel en Noia dunha capacidade media que funcione ben. Temos algún hotel, pero fai falta un hotel bar. Nos últimos anos ganamos algo de servicios de hospedaxe cas vivendas de uso turístico que proliferaron considerablemente no municipio, pero a pesar de eso debería haber un centro de un hotel con 60, claro, 70 está claro, logo falamos delo. E debemos consolidar tamén un poquinho máis a restauración, porque a verdade é que nos últimos anos en Noia todo ben xunto, efectivamente. A roda unha cousa tira da outra. Que barrio, que zona, que lugar ou que parroquia ahora mismo teñe unha necesidade primordial? Varios? Varios. Temos varios puntos de parroquias que teñen un problema serio co saneamento e temos eso principalmente, temos algún núcleo que necesita imperiosa e de forma urxente solucionar o problema do saneamento. Temos problemas no casco histórico de mobilidade, que temos encargado un plan de estudio de mobilidade para organizar o tráfico e o acceso, por exemplo, todos os barrios ou todas as parroquias teñen a súa situación particular, non? Os seus problemas particulares. En San Lázaro, por exemplo, hai un problema importante de acceso, e a zona sur de Noia ten unha accesibilidade moi reducida prácticamente á ponte de San Lázaro, que é unha ponte que non está diseñada para a mobilidade que soporta diariamente, e é prácticamente o acceso que hai a unha barriada moi importante, tanto poblacionalmente como a nivel de servicios. Temos aí o centro de saúde, temos instalacións deportivas, temos supermercados, temos talleres, temos unha secundaria comercial importante, temos núcleos, como che digo, que teñen uns problemas de saneamento serios que deberíamos ser capaces de ir solucionando progresivamente. E, bueno, nós estamos analizando cada punto. De feito, temos un programa que é o Goberno Escoita, que puxemos en marcha desde levamos prácticamente 2 meses no goberno, e desde fai un mes e medio estamos traballando en o Goberno Escoita, que estamos visitando cada lugar e cada parroquia e atendendo aos veciños de forma directa. Descubrimos algúns problemas os tiñamos detectados, outros problemas os vamos descubrindo con eles. Vou te dicir unha cousa, con toda a confianza do mundo: a xente non é moi exixente nas súas peticións. A xente non é moi exixente. É comprensible. O que pide é moi razonable, moi razonable. A xente pide que este limpio, que lle recollan a basura, que teñan agua de calidade, que teñan unha iluminación na porta da casa. Esas son as cousas básicas que pide a xente. E iso é o que estamos intentando garantir agora neste goberno, porque certamente nos últimos anos eses aspectos estaban certamente abandonados. Ahora vamos alá. En agosto vostede acada a alcaldía tras unha moción de censura apoiada por Marea, BNG e un ex-edil do Partido Popular. Efectivamente. O Concello de Noia está repartido coas seguintes forzas políticas. O Partido Popular tiña 7 ediles e agora ten 6 porque non se lle escapou, o señor Alamancos. O Noia Independientes ten 2 concelleiros, o Partido Socialista ten 4, Marea ten 2 e BNG ten 2. Os 8 máis un ex do Partido Popular son 9, que é a maioría. Que necesitaba, digamos, cal é o motivo fundamental para plantexarlle unha moción de censura, cales son as cousas que estaba facendo mal o goberno anterior e polo que lóxicamente vostede está onde está e se leva a cabo esa moción e efectivamente. Aprobada. Nós creo que o fondo é que a xestión administrativa e de execución do goberno nestes 2 últimos anos e principalmente no último ano se pode considerar mala, realmente mala tanto na execución de proxectos. Temos gran cantidad de proxectos que estamos intentando desbloquear agora porque levaban bloqueados incomprensiblemente, con obras de inversións importantes como a Praza de Abastos, unha obra dunha inversión de 1 millón de euros que está prácticamente executada nun tercio do que estaba previsto no proxecto inicial.
temos pozos de bombeo que, como da Barquiña, un pozo importante de bombeo a nivel de saneamento, que aínda hoxe, 2 anos despois da súa finalización do proxecto, non está en funcionamento porque non ten corriente eléctrica. Temos un caso aínda máis exagerado que é a da depuradora de Ponte de Afonso, que leva na mesma situación, pero 5 anos. Temos un albergue que está entregado a obra e non ten suministros nin saneamento conectado, que é algo do que nos estamos facendo cargo agora, e temos unha xestión administrativa e de despilfarro do gasto exageradísimo. Nós tiñamos detectado e viñamos denunciando reiteradamente certas accións do goberno que, cando menos, considerábamos irregulares ou pouco lexítimas, e eu creo que isto, xunto con un abandono e un deterioro dos activos principais do pobo, aquí había zonas que levaban 2 e 3 anos sin desbrozar, había de feito unhas accións que nos estamos levando a cabo, que era Noia Limpa, é un dos aspectos máis importantes que está causando impacto na cidadanía, porque o resultado está á vista. E a xente está moi contenta con eso e se ve que era necesario e que era algo que se debería haber feito e que se estaba abandonando completamente. Temos un problema grande de parques infantiles que están moi deteriorados. De feito, temos que pechar fai 3 semanas aproximadamente, o que está situado no Molle do Marqués, e despois temos cuestións moito máis serias, como, por exemplo, a depuradora, que é unha depuradora que farou, nós pensamos que parara definitivamente en febreiro, e aínda esta semana nos demos conta de que a empresa que tiña a contratación do mantenimento, GESECO, podo dicir o nombre, porque é unha contratación pública, correcto, que tiña contratación en outubro, xa mandou un comunicado polo registro de entrada ao Concello en outubro do ano pasado, de que a depuradora paraba porque a instalación estaba tan deteriorada que non podía garantizar o funcionamento nin a seguridade dos traballadores, e que a depuradora finalmente aprecinta a inspección laboral. A pregunta é, como unha infraestructura tan importante que é de responsabilidade municipal pode deixar chegarse a deteriorar hasta ese estado? Esa é a cuestión. Esa é a responsabilidade do goberno que había hasta ahora. Pero non só na depuradora. Temos 14 pozos de bombeo dos calles, ningún funciona de forma correcta. Ningún. Algúns funcionan un pouco mellor, outros un pouco peor, outros ni siquiera chegaron a funcionar, como este que che dixen da Barquiña e demais. E esta é a realidade. Esta é a realidade do goberno durante xa varios anos, pero especialmente estes 2 últimos anos. E eu creo que iso é o que xustifica sobradamente a moción, e que un edil do Grupo Popular con bastante bo criterio, a raíz duns orzamentos metidos a cuña que nós sempre denunciamos, e eu denunciei aquí tamén públicamente na televisión, e que se está vendo os resultados de partidas que estaban agora, como a basura que hai que pagar da mancomunidade e demais, pois denotan esta mala xestión e este goberno que tiña un proxecto político esgotado que non sei moi ben a que se dedicaba. 5 forzas políticas en Noia, moción de censura en goberno socialista ahora, pero que vostedes o perdían por unha moción de censura feita polo Partido Popular no 16, non? O sea, fai 9 anos, sí, 10 anos, non? Sí, 9 anos, no 16, sí. No 16, no foi, as eleccións foron no 15, sí, bueno. No 15 en febreiro do 16, 9 meses despois. 9 meses despois. Parece que está abocado a situación política en Noia que haya unha situación así de... Bueno, eu espero que non. Vale. Eu sinceramente espero que non. Espero que nós temos un tempo que é limitado, é certo, os tempos son xustos, pero creo que vamos a ser capaces de demostrar neste ano e medio que queda ahora e neste ano e 8 meses que tiñamos de goberno,
para ver que somos competentes e que somos capaces. Antes de que nos conte e lle conte aos veciños de Noia cal é o seu proxecto para estos meses que nos quedan ano e pico, ata o año 2027, que son as próximas eleccións municipais, como estaba a situación agora, con datos e o máis breve posible, a situación económica do Concello, as contas e como está, que se atopa ou a que información teve acceso nestes casi 2 meses? Nós o que nos atopamos é prácticamente todas as partidas que non estaban comprometidas, como gasto de personal e demais, que están comprometidas no orzamento. Bueno, certamente, no pleno anterior un mes anterior ao da moción de censura, nós tuvemos que, porque o goberno xa estaba en minoría, e co apoio da oposición, aprobamos dúas dotacións de crédito con cargo remanente e unha delas de 200 e pico de mil euros para garantir os sueldos e os salarios ata final de ano, quero dicir, orzamentados hasta certo punto. E aprobáramos nese mismo pleno tamén unha dotación orzamentaria para cubrir as festas de Noia, que non me acordo ahora se eran 150 ou 120.000 ou 150.000 euros para os gastos das festas de Noia. Eso se ha aprobado co goberno en minoría. Quero dicir, a pesar de isto, nós nos encontramos, pois, prácticamente, non se pode dicir nunca o 100%, porque tampouco sei o número, pero prácticamente moi próximo ao 100%, todas as partidas de execución de gastos esgotadas de todos os departamentos. E despois o que nos encontramos foi 1.100.000 euros, que é unha barbaridade, sinceramente, calquer persona que teña un mínimo coñecemento da administración e da intervención municipal e do funcionamento dun concello sabe que é unha auténtica barbaridade que en 15 días aparezan 1.100.000 euros de facturas de gastos sin consignación e sin conformidade polo concelleiro ou departamento correspondente, non? Entón, eso levou unha proceso de fiscalización que aínda non rematamos, pero que, bueno, sinceramente é un impacto económico importante. Eso foi o que nos encontramos. Cabía esperar algo similar? Bueno, pois sí, a verdad que cabía esperar que a situación económica do Concello nese momento non fose boa, quizá non tan exagerado este volumen de facturas que apareceron con gastos incluso de anos anteriores. Aquí había gastos do 2022 e do 2023 e do 2024 que apareceron facturas que están así ingresadas, o cal desminte tamén esa afirmación do goberno de que o período medio de pago que tiñan que era excesivamente rebaixado e demais, e aquí o que se debe é unha fase da contable, é dicir, se ti non pides que che ingresen a factura cando se fai o gasto, estás falsando a realidade, non? Eso por un lado. E por outro lado, perdón, sí, non, por favor. Hai que mollar a garganta. E por outro lado vimos un remanente prácticamente esgotado, pese a que tamén o anterior goberno fixo afirmación respecto de que había 4 millóns de euros de remanente e tal, o cal non é certo, e eles saben perfectamente, porque desa partida, casi 2,5 millóns son correspondentes ao proxecto do PSTD, da RD, ou proxectos, para que nos entenda a cidadanía, un macroproxecto que engloba todos os concellos do seu destino, da Ría da Estrela, tanto Son, como Outes, como Noia, como Lousame e Muros. E eses son os cartos que non pertencen ao Concello de Noia. O que pasa que o Concello de Noia era como axente executor deses cartos. Están depositados no Concello de Noia, pero non son do Concello de Noia. Son do conxunto. Nin o Concello de Noia pode facer uso deles, vale? E entón quedaba realmente un remanente de 1,5 millón, dos cales el xa había disposto 900.000, o goberno anterior, as últimas disposicións estas que te estou comentando, de crédito para garantir os sueldos e para as festas de Noia, e quedaban 600.000, que nese momento eran moi difíciles de facer uso deles, que sí se podía facer uso deles, pero a intervención non nos recomendaba, porque entrábamos no que se chama inestabilidade económica, que obliga a facer un plan, pero que ademais entrábamos nunha estabilidade económica que din, se entras ou non entras en estabilidade económica, non hai sí ou non, sí, hai grados de estar, como hai grados de temperatura ou como hai grados de deuda. Ti podes estar endeudado, pero podes estar endeudado en 10.000 euros ou podes estar endeudado en 300 millóns, vale? Bueno, con unha restricción moi xusta, moi elevada do gasto
e unha xestión moi optimizada da xestión administrativa e demais, conseguimos un aforro moi considerable estes meses e xunto con o pós-4 adicional que se leu da Diputación da Coruña, que foi todo dedicado a gasto de conta corrente, que era algo que non era previsible, nin nunca sucedeu, pois vai nos a permitir, en base ao que aprobamos este pleno, pois pagar cerca de 850.000 euros desas facturas, que é unha parte importante e que sí, que posiblemente entremos en inestabilidade, pero, bueno, nun grado moi asumible económicamente, con un plan relativamente fácil de executar no vindeiro ano, e que nos permita, aínda así quedan unha parte de facturas bueno, considerables, pero xa casi ningún proveedor local, máis ben cuestións de facturas eléctricas incluso que había de anos anteriores, e a deuda da mancomunidade da basura, que é tamén algo que se vai aprobar, ademais, mañá nunha asamblea precisamente da mancomunidade, que vai haber que pagar un trimestre de basura que é aproximadamente 1.100.000 euros. Aproximadamente non, 1.100.000 euros. 1.155.000 euros, creo que son. E que, bueno, pois tamén era unha cousa que tampouco estaba orzamentada e que era unha cuestión que nós viñamos demandando dende sempre, non? Esta era a responsabilidade deste goberno, non dotar nin siquiera de crédito os gastos que sabías que tiñas comprometidos. Nas redes están alimentando que había uns gastos aí para un pouquiño de pinchos e festexos. Que quere decir vostede sobre eso? Ou que pode decir? Un pouquiño moito. Un pouquiño moito porque... Poñelle usted a cantidad ou é sencillo? Non, é prácticamente todos os gastos que... a partida de gastos que ten dedicado, que o Concello lle dá aos grupos municipais, teñen unha asignación para a súa función política que lle dá o Concello, e a práctica totalidade destes gastos do Partido Popular son destinados a este tipo de actividades, que son absolutamente injustificables. Non sei, é algo que descoñecíamos, sinceramente, pero é algo que non nos sorprende, porque este tipo de xestión era algo que... da partida que lle correspondía ao Partido Popular. Era da partida que lle correspondía ao Partido Popular, pero que non se pode gastar neses conceptos. Esa é unha partida que... Cal é a cantidade? Creo que o Partido Popular ten unha asignación de sobre 8.000 euros anuais ou algo así. E creo que os tickets que saliron a luz pública rondan 30.000 euros ou 28.000 euros ou algo así gastados. En canto tempo? En cantos anos? Creo que eran en 5 anos ou así, o sea que son 80%, non sei calcular agora, pero creo que era do 18-23 ou algo así. E creo que eran 5 anos e cerca de 30.000 euros, o que fai 8.000 euros de media, ou pode que haxe un ano máis, 7.000, é práctica a totalidade da partida que tiñan dedicada, que son gastos que son para asesoramento xurídico, para o aluguer dun local onde podas atender a ciudadanía como grupo político, porque no Concello non é sitio, para comunicacións, para asesoramento técnico, para asesoramento xurídico, se queres facer un proxecto para elevar unha moción que queira presentar o grupo, que teña recursos para contratar un arquitecto que faga un proxecto para levar a unhas obras da Diputación que che financien, non é para o que... E eu creo que ademais é algo que molesta moita a ciudadanía, sinceramente. Bueno, pero digamos que o matiz importante é que eran dos cartos que o Partido Popular, o grupo do Partido Popular tiña asignado para eles. Non son dos orzamentos do Concello. Non, bueno, dos orzamentos do Concello sí, porque dos asignados para... Pero asignados para os grupos, sí. Ok. As cousas, a información máis caña. Cal é o seu compromiso e o seu proxecto de aquí ata que acabe este mandato? Bueno, como se evita esta cuestión que estábamos falando agora? Pois esta cuestión evítase con transparencia e con apertura. E iso é algo que estamos traballando desde o minuto 1 neste goberno, transparencia e apertura. Estamos abrindo o Concello á ciudadanía, a xente non sabe que a accesibilidade ao corpo político de goberno antes era máis dificultosa que agora, ou agora en calquer momento o alcalde ten a porta aberta e se atende.
en calquer momento non fai falta pedir cita previa para hacer un acceso aos servicios administrativos ou calquer concelleiro. Sona o teléfono e cho descolgan, antes non se descolgaba o teléfono do Concello, é algo que todo o mundo conocía perfectamente e que sabe que era así. E estamos facendo transparencia e facendo a ciudadanía participativa, daí estas sesións do goberno escoita e demais. Que estamos traballando? Pois estamos traballando, como che dixen anteriormente, en garantir o bo funcionamento de servicios básicos da ciudadanía, que son moi importantes e que a xente aprecia moito, como che dixen anteriormente, como son a limpeza, a iluminación, a recollida da basura e demais, fixemos recollidas e saneamentos de punto de basuras importantísimos e demais. E estamos traballando en desbloquear proxectos que levaban pois nun estado de parálisis durante tempo que había que solucionar, que eran como situacións pois un pouco difíciles de explicar e que o goberno tiña así, como por exemplo, pois o que che digo, a Plaza de Abastos, que é unha obra que estaba sin rematar, a reparación do Coliseo, estamos agora intentando solucionar o problema do saneamento, de feito cambiamos un POS que se aprobou neste último pleno, un POS é un dos programas que subvenciona a Diputación, que eran uns cartos que iban destinados a outra cousa e nós vamos a arreglar un dos pozos de bombeo máis importantes que hai, que aquí a ciudadanía de Noia vai a coñecer. Por unha cuestión de tempo non se deteña moito en repetir un pouco o que dixo antes. E despois non vamos a renunciar a outros proxectos nos que si estamos traballando. Me gustaría que ao mellor fixera máis fincapé sobre a dinamización económica do Concello de Noia, dende o punto de vista de solo industrial, que é unha bella promesa e reivindicación de moitos anos. Industrial, o tema de turismo, o tema de apoiar o sector do mar e resolver os problemas de saneamento que sempre tal, bueno, por aí. Os problemas de saneamento, se estou indicando que estamos facendo agora eso, o saneamento é un problema fundamental para a Noia, que temos un problema serio de saneamento e que ademais influye directamente no que é a actividade económica, como dixemos antes, principal da vila, do marisqueo. Non é a única cuestión, non é a única variable, pero evidentemente non favorece nada eso, nin o turismo tampouco favorece o turismo, vale? Polígono industrial, nós queremos ser prudentes, non. A xente creo que está un pouco cansada tamén de sempre estar anunciando proxectos que demais. Vamos a ser prudentes nese sentido, estamos traballando, eu tuve unha reunión co SEA, presentamos unha memoria de traballo sobre a que está traballando ahora a SEA para facer un polígono industrial de un volumen considerable e hai posibilidades de facelo. Un polígono industrial 4 anos, 5 anos pode levar a facelo, non? A ver se neste ano e medio polo menos o poñemos en marcha, que este comprometido proxecto, que é do que se trata, para crear unha das patas fundamentales da economía que a Noia sempre lle faltou, que é a parte industrial. Temos unha ventaxa, que decías ti antes, unha ventaxa competitiva grande de Noia, que é a situación xeográfica, pode ser un punto logístico moi importante para calquer empresa de transporte e cabeceira de comarca, e eu creo que justamente Noia debería ter un polígono industrial como non tuvo nunca, e vamos a traballar na procura deso. E o potencial do comercio? Non estou prometendo un polígono industrial, estou dicindo que estamos traballando para encaminharnos a eso, vale? Comercio e non só no casco, senón na estrutura e nas parroquias. Efectivamente. O comercio tamén é unha outra das patas principais da economía de Noia, que está vivindo unha transformación e un cambio de paradigma do comportamento do consumidor e de hábitos de consumo e tal, non só en Noia, sino en todos os sitios, que non é difícil que non é fácil, non é doado de solucionar, pero bueno, que estamos facendo traballos que poden axudar moito o comercio, como pode ser, por exemplo, estes bonos da Xunta que se van a anunciar agora, e o bono da Diputación, que está funcionando moi ben no comercio de Noia, e artellar pois outro tipo de campañas de dinamización no Nadal. Ahora vamos a facer unha campaña de dinamización importante para que haxa un ambiente que favoreza o consumo e demais, non? E despois, no ámbito do turismo, queremos traballar, como che dixen antes, nese reforzo das camas de hospedaxe e reforzar un poquinho o que é a hostelería no sentido da restauración. Antes falábamos da lei do litoral e das ventaxas que ten e dos 86 concellos, lóxicamente afectados polo litoral, Noia tamén é un deles.
vostedes van a plantexar, digamos que, algún tipo de convenio ou de proposta á Xunta de Galicia, ou van a, digamos que, a lei do litoral a que a lidere a Xunta de Galicia? Nos vamos a intentar, e además é algo que tamén vamos a empezar ahora o estudio, vamos a intentar desafectar a zona deportiva de San Lázaro, que é unha cuestión moi importante que nunca se fixo ese trámite. Eu tive unha reunión, porque aquí as competencias do litoral están transferidas á Xunta, pero hai certas competencias que ten ainda o Estado, é unha cousa un pouco... No que é a liña marítima sigue tendo competencia o Estado, no que é a liña de servidumbre e nas concesións ten competencia a Xunta. Bueno, hai aí un pouquiño de feito, eu tuve unha reunión co responsable de costas na Coruña, Gil, señor Gil, e estuvemos falando desta desafección. Están transferidas todas as competencias, ainda quedan algunhas sin... Non sei exactamente, bueno, se te digo a verdad, técnicamente non quero meter a pata, non sei exactamente como é, pero é certo que nós ainda pedimos agora unha autorización para unha obra, con eso te digo todo, porque a mí me sorprendeu un pouco, e o pedimos á Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia pide un informe a costas do Estado, en Coruña, e veo, isto sí que o podo garantizar, e veo o informe de costas do Estado, e ora derivou outra vez en costas da Xunta de Galicia, que non sei exactamente aí, a verdad, non son... Teño a preparación técnica exacta para explicarse como é, pero algo de interferencia hai, vale? E, bueno, eso sí que é unha cuestión moi importante para a Noia, porque nos impide facer obras de inversión que teñan licencia nesa zona deportiva. E iso sería algo que deberíamos acadar e que vai facilitar moitísimo pois o funcionamento da zona e poder dotar as instalacións de algo tal. Son desafeccións que xa se conseguiron en outro sitio, como Poio, por exemplo, casos que Pontedeume tamén se conseguiu, e, bueno, creo que é moi importante. Composición do goberno. En 20 segundos. Composición do goberno, o goberno está composto principalmente polo PSOE e polo grupo de Marea, agora ten unhas delegacións o concelleiro que había abandonado o Partido Popular, non ten ningún tipo de asignación económica e ten menos competencias das que tiña asignadas cando era concelleiro no goberno, que é o que exixe a lei e o que está informado por Secretaría. E, bueno, pois o PSOE eu teño alcaldía e teño comercio, turismo, promoción económica, temos tamén concelleiro do PSDG, servicios sociais, temos o que é medio ambiente, é que temos aí fixemos como unha reestruturación a nivel de concellerías que é como se fose unha concellería de servizos, por así decirlo, non? Que o leva un concelleiro do PSDG, que son todo o tema de limpieza, desbroces, xardíns, medio ambiente, cuestións dese tipo. Temos tamén educación, novas tecnoloxías no PSDG, e despois o grupo de Marea que ten a teniente alcaldía, ten obras, ten economía e facenda, señor Seijas, e despois Marichelo Consuelo Martínez, para nós Chelo, que leva igualdade, leva cultura e leva relacións veciñais. Esa é máis ou menos a composición así brevemente. Bueno, última aportación. Foise o noso tempo, señor Pérez. Hai que vir máis por aquí, pero a partir de agora, como alcalde. Última intervención, de xeito breve, para decir o que vostede queira ou que eu non lle din preguntado neste tempo que se nos escapou. Bueno, pois nós estamos traballando, damos pasiños pequenos pero importantes, creo. Non temos moito tempo e por iso nos vamos a centrar en cuestións de un pouco de cordura, pero que van a demostrar, que creo que xa estamos empezando a demostrar, que temos unha alternativa que é válida, que é sólida, que é transparente e que vai a convencer os veciños daqui ás próximas eleccións do ano 27 de que deben, como mínimo, darnos a confianza para seguir demostrando nun período de mandato completo todo o que podemos facer por Noia.
Pois, señor Pérez, foi un placer contar con vostede nesta edición. Pois para mí tamén, como sempre, é un placer vir aquí. A primeira como alcalde, e agradecemos moito que haya estado connosco esta noite, e quedamos para unha vindeira ocasión. Moi ben. Moi boa noite, isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos, a primeira desta temporada que nos levará hasta xuño do ano que ven, co alcalde de Noia, con Francisco Pérez, co presidente da Asociación Galega de Depuradores, Roberto Fariña, e co alcalde de Caldas de Reis, Jacobo Pérez. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Benvidos. Gracias, saludos, adiós.